abstencións, gañamos? Sí, por parte de Gañemos, nos vamos a abster neste caso porque as asociacións non teñen a culpa, pero sí que se adiantamos que a costa de Sara se ve certo que a liquidación do plan cultural se fai unha vez remate o orzamento, é dicir, no ano siguiente, pero se debería haber pagado con cargo o orzamento correspondiente, en este caso, o orzamento da partida orzamentaria prevista para o ano 2018, non con cargo a partidas do orzamento 2019 que estaban previstas para outras cousas. O que vimos anunciando, é dicir, teñen que cumprir o principio de anualidade orzamentaria. Vostedes destinan as partidas do ano en curso o que lles dá a gana e despois teñen que acudir ás partidas do ano siguiente para pagar os gastos do ano anterior. Que significa? Que no ano siguiente volve a faltar cartos para pagar. Por tanto, por lo que está, a partida que estaba prevista, se acaba destinando a algo totalmente distinto. Por lo tanto, entendemos que este outro exemplo máis da nefasta xestión económica, pero, desde logo, as asociacións non teñen culpa para da súa xestión e si queremos.